Pois o primeiro é agradecervos que estades aquí, a vos, e agradecerlle a Librería Cartabón que nos deixe este espacio para facer outra presentación de Concha. Digo outra porque é a segunda na que me involucro. Debe ser que son moi bon presentador de libros ou Concha é moi arriscada, debe ser máis ben, non? Ou todo. Ou todo. Bueno, antes de máis, falamos antes, Concha máis eu, que casi queríamos facer algo simbólico polo tema que pasou estes días aquí en Vigo, que pasou en Santiago, esta lacra que temos, entón, se vos parece, guardamos un minuto de silencio, sei que eso non é nada, pero a simboloxía tamén é importante. Tenemos de pé, agardamos. Sí, como reflexión por a donde vamos e que está pasando. Eu ainda estuve ontem en Santiago, ali na zona de onde era natural Ana, que ainda que morreu aquí en Vigo, entón foi asesinada aquí en Vigo, vivía, era dali e ali estaba a súa familia. Entón eu diría de guardamos un minuto de silencio, é simbólico, pero todos temos que estar aí, non? O sea, aquí e os outros que fan outra cousa, todo o mundo temos que involucrarnos nesto, que é unha verdadeira lacra. Poñémonos de pé para que se chame. Poñemos, sí. Poñemos un minuto, non? Vamos entón continuar coa presentación. A ver se estas cousas pasan dunha vez antes de pasando estas cousas. Veña. Bueno, seguimos entón. Bueno, como dixo Concha, son Xosé Gorís, son colega de Concha, amigo, e eso que repito outra vez como presentador de outro libro dela. Vou facer unha pequena biografía de Concha para... hai que facela, non é? Moi pequena. É pequena. Pois eso, Concha naceu nunha aldea en Covas, nunha aldea do sur de Galiza, que está entre Xinzo e Montalegre. Allí pasou a súa infancia, despois deslocouse aquí para Vigo, onde cursou estudos de secundaria na Universidade Laboral, nun internado público para raparigas de familias camponesas e operarias. Aí foi onde sofreu por primeira vez o choque de non poder utilizar con normalidade a súa lingua, a lingua galego-portuguesa. E iniciou a militancia a partir de aí cultural e política a favor dos direitos lingüísticos e da identidade da Galiza que até hoxe continúa. Despois de diversas peripecias vitais, cursou estudos en psicología na Universidade de Santiago, onde fez parte da equipa fundadora da revista cultural A Regueifa. Residiu posteriormente varios anos nos Estados Unidos, completando un mestrado de terapia familiar na Universidade de Maryland. Na actualidade partilla actividade literaria con práctica de psicología clínica na cidade de Compostela. Así, as obras máis destacadas son As Sete Fontes, que estou esperando para poder presentala tamén, cando saques en papel, que é un libro está electrónico, non está ainda en papel, non está... que é o seu primeiro romance. Anteriormente deu a coñecer na rede algúns relatos curtos agrupados baixo o título de Lobos. No 2004 gañou o certamen de narrativa curta no Concello de Marín, na Galiza, con o relato Segredo de Confusón. Gañadora do certamen literario feminista do Condado en 2016, e en 2012 publicou Nantia, que foi o outro libro que eu já presentei aquí, e A Cabrita de Ouro, unha obra encuadrada dentro da literatura infanto-xuvenil. Participou tamén en algunhas obras colectivas, por exemplo, Pegadas, 2011, A Porta Verde do Sétimo Andar, 150 cantares para Rosalía de Castro en 2015. E, bueno, pois agora vimos a presentar a nova obra que os Carballo falasen. Eu non podo falar de isto literariamente, estuve lendo cousas que ela me dou e tal, creo que iso que che enviou a muller esta dos Azores. Sí, dos Azores. Sería interesante incluso que o fixera público, non sei, é moi interesante dela. Pareceume que está moi ben moitas cousas do libro. Eu vou falar máis que nada así de unha maneira sentimental, porque Concha máis eu partilhamos moitas cousas, pero unha das que partilhamos é que somos uns aldeanos os dous, e iso é o que nos marca. Eu penso eu, non, Concha? Eu diría indígenas, pero bueno, indígenas, aldeanos tamén sí, vale. Aldeanas, indígenas. Eu son indígena. Indígenas, exacto. Quer dicir que non somos da cidade, ainda que agora estamos un pouco por aquí. E tamén somos da cidade e continuamos sendo indígenas. Tamén, sí, pero aí está a nosa raíz. Claro. Esa é a nosa raíz está no tal. Vigo está cheo de indígenas.
Sí, digo, indígenas a montón, somos todos indígenas prácticamente. En Vigo hai moi pouca xente, exceptuando Moncho probablemente. No, tamén é indígena, non? Pero tamén somos indígenas. Sí. Tamén somos do sur. Bueno, eu lín este libro non sei cantas veces. Onte dúas. Arriba para baixo, do dereito do revés. Lín todos os poemas moitas veces. Non sei, é unha xanela. Para min é unha xanela que está aberta onde Concha se asoma, quizá, é unha xanela, onde Concha se asoma para ollarse a si propia, o seu propio interior, é o que noto neses poemas. Pero tamén é unha xanela que nos abre a nós para que vexamos o seu interior, o seu mundo, ese mundo, e nós podemos verlo a través da xanela que nos abre. Son poemas super íntimos, me parece. Eu podo te interrumpir, sí, cando falas. Sí, todo o que tens aquí as mangas. É unha xanela por onde eu espero que vos vexades a vos. Tamén. Mais que a min, senón que cada un encontre, que nesa xanela cada un se encontre. Claro. É que así mesmo. Eu, o que me pasa a mí con Concha, que cando leo os libros de Concha, resulta que eu non sei explicar o que eu penso, encontro aí, cando leo, digo, Concha, pues, é o que eu penso, todo o que eu penso está escrito por Concha, super ben escrito e ben explicado. Ese é o que me pasa a min cos teus libros, que me pasou coas Sete Fontes, que me pasou con Nantia, e que me pasa con este tamén, con este máis incluso, con este non me pasa máis. O pai, a mai, a aldea, a Galiza, a estirpe, a lingua mai, o propia, os invernos, a lagoa, a chuva, a agua, a montaña, esa montaña, máis todas as outras montañas, a pedra, a noite, o lobo, a cobra, a solidão, o medo, o carro, a morte, o mar foi unha cosa que me chocou bastante topala aí, o mar, e chocoume topala coa montaña, coa rousía, e co larouco. Iso non é unha poesía, non o inventei eu aí, é dentro da nosa, que eu non chamaría mitoloxía, pero que se estuvese falando de forma académica teria que dicir que é a mitoloxía. A montaña ten un mar dentro. Así crecemos nós, acreditando que dentro desa montaña, que está na Serra do Larouco e a Rousía, que me prestoume o nome para que escribamos xuntas, leva o mar dentro. E está aí, entón por iso non se pode facer nada que agrede esa montaña, porque non se pode facer nela, por exemplo, se intentaran, que dicían facer un aeroporto, por exemplo, non se pode porque enseguida sai o mar, sai a agua. É un brazo de mar, claro, non é o mar inteiro, é un brazo de mar que ven dentro da terra e sai aí no alto da montaña. Pois a mí chamou a atención do mar, conhecendo como coñezo a tua aldea, porque eu estuve na tua aldea. Nós talí mitificamos moito o mar para nós é... Claro. Sí, claro. Non é somente estar aí. Porque a división da terra en anacos, así, é artificial. O mar é tan meu como dunha persona que vive a 10 metros, non? É o mesmo. Entón, para nós o mar ten esa forza. Curioso. O compañeiro, a filla, o alén e o aquén. E así por diante. Todo aquilo que Concha aparece refletido nesta carballeira de palabras. Ou tal vez nin todo, seguramente nin todo. Ainda haberá moitas cousas que non aparezan, probablemente non. Que non aparecen neste libro? Sí, do que ti és, seguramente que non. Espero ben que sí. Mas tamén non é só ela a protagonista, tamén estamos nós, os que moramos na carballeira, que eu moro na tua carballeira, e os que ignoran que moran na carballeira. Exacto. Os que ignoran que moran na carballeira. Hai moita xente que ignora que está morando nesa carballeira. E tamén están os que facen acreditar pola forza da violencia que a nosa salvación está a vivir de costas viradas desa carballeira. Que só vivindo de costas viradas ao que somos podemos ter algo. Tamén están dentro desto, están claramente. Estamos todos é porque aínda existe a carballeira. Eu penso que ainda hai algo de carballeira que podemos salvala. Se nos ponemos a eso... A carballeira ainda nos vai salvar en lanos. Ela está aí. Ahora que nós queremos salvarnos temos que acudir a ela.
non andar fora dela, deixala ao marxen, penso eu. Entón a Carballera ainda está aí. Así que as palabras dos carballos ainda revolen dentro de nós. Por eso que eu penso que os carballos falan, e falan pola tua boca. Eu, aí falan, ti interprétalos. Fixen aquí unha media, eu non son poeta ni nada, eu son fotógrafo, non sei, pero fixen aquí unha pequena cousa de nada. Simplemente digo, certamente os carballos falan. Son os ouvidos da poeta que saben escoitar a súa voz. Esa voz que despois a poeta transforma na palabra. Esa palabra que non demora en ser escrita en follas con espírito de carballo. E ao fin son esas follas con espírito de carballo que transmiten a sabedoría da palabra originaria, o sea, a propia palabra do carballo, e faz ecoar nos nosos corazóns de camiñantes surdos e errantes a voz dos carballos. Eu creo que os carballos falan, e ti interpretáchelos. Eu cheguei até aquí. Agora teño unha sorpresa, por eso eu quería que esa cadeira estivera baleira. Teño unha sorpresa con eso, para a Concha. Ela non sabe nada desto. Entón, claro, que te sentes ali. Se os carballos falasen, non ficaría eu tan só, e as miñas conversas deixarían de ser monólogos que me queiman na gorxa. Se os carballos falasen, miña sería a dor da súa decota, meu medo ao incendio, e miña a capa de prata do seu tronco. Se os carballos falasen, meu sería o mundo dos paxaros, meus os degoiros e fantasías, miñas as pernas trepadoras de crianza, e súas as miñas caricias. Se os carballos falasen, seus os meus ouvidos, miñas as súas queixas, meus os ancestrais e os druidas e as fadas do monte que ha de herdar o meu corpo. Se os carballos falasen, escutaría eu non outra fala. Meu o refuxio entre osteiras e carpazos. Miñas a paz e a liberdade. Meu o meu destino. Miña a miña patria. Tempo de se render? Não. Podem prender os nossos corpos e prendem os nossos corpos. Podem tapar as nossas bocas e impedir que as palavras voem e tapam as nossas bocas. Podem cobrir os nossos olhos com o seu pano de negra noite, para que desvejamos a beleza da nossa pátria, e cobrem os nossos olhos. Podem deitar lixo nos nossos ouvidos, com as suas mentiras despiedosas, e deitam lixo nos nossos ouvidos. Podem arrancar-nos os nossos herdeiros, roubar os filhos das nossas entranhas, abafar a nossa fala nas inóspitas salas em que nos forçam a ir parir as nossas filhas. Podem, inclusive, espetar as suas inobres facas nos nossos galaicos, amorosos corações e furar-nos, até estinhar o nosso sangue. Podem. Mas nunca poderão entrar no sagrado da nossa memória. Nunca vencerão o nosso exército de árvores que, erguido e celta, vive no nosso interior. Nunca queimarão o nosso bosque de ánimas, onde crescemos, onde nos nutrimos e desde onde jamais nos renderemos. Jamais nos renderemos. Jamais. Jamais. Jamais nos renderemos. De madeira os ramos da masieira que soben pola casa acima. De madeira a trave que suporta o peso do tellado e o da neve dos invernos. De madeira a lata onde descansan as tellas. De madeira o faiado que fala co tellado e non lle deixa meter adentro o xiado. De madeira o tabuado que divide a estancia, que separa o lugar de dormir e o aconchega.
De madeira a hucha de guardar o liño, de madeira a artés onde se amasa o pau, de madeira o arcás de grão e a tega de medilo, de madeira o verse dos meniños que medraran, de madeira a escada que sobe ao sobrado, de madeira a espeteira das garrafas e as prateleiras da lousa, de madeira os bancos e a mesa de xantar, de madeira a cama e a mesa de cabeceira e o espello e o móvel da almofía, de madeira o lume que te faz topenear, de madeira o escano en que adormeces, de madeira o soño e o barco no cual foxes, salvando o mundo das xamas. De madeira a porta e o fexo que se abre e te faz acordar, de madeira as chancas da viciña que entra pisando as tábuas do sobrado, de madeira a vara que leva para enxotar os caíns e o seu medo, de madeira as castañas que asareis esta noite, de madeira tú que te sabes manter firme como pau, de madeira o caixón en que deixarás este mundo polo alén. No teu colo, de Concha Rusía. Quero ficar no colo da túa voz, nen que sexa un grito que me arranque das feroces garras deste despiadado silencio que tolle o meu espírito. Quero ficar no colo das túas palabras que tan ben coñecen a miña xeografía. Saben onde eu moro, a onde debo ir. Quero adormecer depois nos brazos do teu susurro que enche de armonía a noite, o día, a vida. Eu quero ficar no colo do tempo contigo, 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 mai, miña mai lingua. Quen perde a súa lingua non ten máis Deus, non ten máis patria, non ten onde ir morrer. Quen perde a súa lingua esquece a alma propia, non lembra os camiños do ceo. Condenado fica para sempre a vagar por algún inferno. Quen perde a súa lingua leva na boca un cemiterio. Morreu a primavera, morreu o cuco e a melra, non van voltar as andoriñas. Quen perde a súa lingua non ten máis como por fin a ese eterno desasosego. Pois non ten máis verbo como seguir vivo. para facerse carne, para facerse casa desa alma en pena, desa alma. Seremos ave fénix mortos que sempre resnazan. Para eles deixo o meu canto resistente e unha roxa alborada na garganta. Para eles deixo a fouce afiada, para cortar as silvas que nos prenden a lingua, que nos prenden a alma, que nos prenden a palabra, a palabra, a palabra, a palabra. Quen perde a súa lingua algún día no Olimpo das deidades ten por forza de reencontrala. De pedra, Concha Rousía. De pedra a casa, de pedra as escadas. De pedra a lareira e os calzadoiros do lume hoxe apagado. De pedra a pía e a fonte que lle dá agua. De pedra o mazadoiro do liño, agora banco sen xente para sentarse. De pedra a chuva e a cabana do lameiro. De pedra o pasadoiro da cortiña e os marcos entre as meras. De pedra o paredón que faz o noso quintal. De pedra o horizonte con as súas lentas a escrever a nosa memoria. De pedra a anteira da antela, pedra alta na lagoa sangrada, testemunha silandeira que ninguén cala. De pedra o camiño do cemiterio, e de pedra a nosa última morada. De pedra a noite. De pedra a noite na que esculpirei este mundo que me destes, en cualquier mundo que viera ao apagar. Pues hasta aí, Concha. Bueno, son unha xere de amigos comuns. Creo que hai a dous que non coñeces, que son estes dous últimos rapaces que falaron, son amigos de Madrid, nosos, tanto Ana como meus, e admiran a túa poesía, evidentemente, fixeron un bon esforzo, e unhas cuantas veces tiveron que
para gravar o vídeo, a verdad... Estou impresionada. Estou impresionada. Ficou moi ben o galego que teñe, xa lle dixen que falan incluso mellor que o presidente da Xunta, eso seguro, e eles están moi contentos tamén, vai lle gustar moito. En fin, pues nada. Entón, podedes ler vos, participar, verdad, Concha? Non, era a túa palabra. Tu dirás. Eu quedei así un pouquiño sin palabras, porque toda esa xente dando aí, sendo seiva do libro. O que fixen foi un grupo de Facebook privado, non secreto, para que ti non te enteraras, e pedinle a eles que querían participar, todos participaron encantadísimos, xeron moi ben ademais. É un documento que eu penso que vou levar por aí cando vaya, porque ainda van continuar este libro. Hai agora outros 2 sitios que queren que o presente, un en Lisboa e outro na Guarda, na Serra da Estrela, e despois máis sitios, en Bertamirán, si. Eu digo, porque calquer sitio que queiren que eu vai ali ler un poema ou 2, eu vou, non... Ainda que sexa, aquí hai bastante xente, pero ainda que houvese só unha persoa ou 2 é suficiente. Donde hai unha persoa hai motivo para a poesía e para o libro. Eu estou impresionada de eso, entón vou cho pedir para... Esa para ti, Os carballos te inspiraron. É dicir, esa é a túa poesía, esa é a túa forma de facer poesía. As fotografías que están aí son fotografías miñas. As de Covas, eu sabía que che iban chegar, porque tiñan que chegar. Nunca vin a Covas así, Covas, asas imaxes da aldea, parece que quedou aí eternizada. Quedou aí eternizada, eu teño eternizada nos meus tal, en fin. Pois como hai algúns poemas que me gustan moito e que vou ler algún, e despois, para dar ese un pouquiño de min tamén, quería ler o do pan, porque, a ver, e o do carro das vacas, que son doutra índole, pero que son así quizás os máis indígenas. Hai un, só unha cousa, hai un que me chamou bastante a atención, que é o de este home. Bueno, que o dedicas a... Como se chama? O dos pasariños. O dos paxariños, que yo dedico a... É que é o pasariño, a Mario Quintana. A Mario Quintana. Porque no medio de todos é un poema que destaca. É un paxariño, nos carballos. E aquel home era un paxariño, Mario Quintana, como pode, eu admiraba moito ese, entón ese apareceu aí. Algúns poemas como que se impuxeron eles, igual que o último poema, que é Indo nas estrelas, e é como unha meditación, é como un recollimento final, decir, bueno, pois a pesar de todas as nosas batallas, como hai que vivir, vivamos e non pasa nada, vamos maravillosamente na nave do universo e xa está, é dicir, vamos a loitar e a resistirnos e a facer estas cousas, pero no final é como un canto optimista, é como a vida que sobresai, que resiste, é algo que eu fui aprendendo sobre o libro tamén, por aí, por o que dicen as outras persoas que len o libro, e que me gusta moito, é dicir, é unha fortaleza realmente, e é onde a vida sobresai, sobre a pedra, non é algo que está derruíndose, non? É unha casa que está resistindo. E non sei, o do pan, non sei como se titula. Cando fui pobre, Forno, será o Forno. Non sei ese poema, porque é deses pequeniños. Pero bueno, vou ler o do carro, porque o carro para nós foi o primeiro, aparte de que había cabalos e vacas, o carro era o medio de transporte. No carro era onde íbamos para todas partes, xa poder ir no carro era algo, porque normalmente o carro despois viña cargado e había que vir a pé. Pero o carro era para nós moito máis do que hoxe o teléfono móvil para os non. Poderse subir no carro, como había que sentarse, onde non se había que sentar, todo un universo. Nunca diante da roda, porque podes cair, como se había que agarrar, como non. E xa os que podían ir a pé, xa era outra categoría de persona, tú xa podes ir a pé, pero tú no carro.
Entón o carro foi algo que despois tamén era para brincar, saltando, xogando, nos que chamábamos piñando, e o que era poñéndolo na parte de atrás e facendo levantar así, co peso noso das crianzas atrás. Entón, foi algo impresionante que agora desaparece, ou desapareceu. E entón quero ler ese, que é o carro que é das vacas e sempre se conducía por vacas, ainda que lle chaman o carro de bois, non sei por qué, estas cousas, todo masculino e incluso nos animais. O carro das vacas. O que as mulleres somos non ves? Nin eso. Nin, hasta aí. Tiñamos de escravas, ves? A culpa non será do carniceiro. É o carro das vacas, pero levaban as... É o carro de bois, pero levaban as Claro, o vacas. carniceiro gustalle máis vender o boi que a vaca. Home, non me haces un chuletón de boi. Non se comen as vacas, nós non comíamos as vacas. Cando morría unha vaca, enterrábase no monte. Non se pode comer unha vaca, que era ese canibalismo. Tiñan nome e eran... daban todo o que tiñan e cando xa non tiña máis se enterraban no monte. Entón, o carro das vacas. No meu quintal morre un carro. Nos ollos de quen o ver é apenas madeira que apodrece. Mas eu sinto morrer as maus que o fixeran. Morre en min as vacas que del puxaran. Esvaece lá no infindo do ser o son do seu eixo. Sinto como ceso rodar das lamias de ferro contra o chao. E xa non sei onde fican as marcas do tempo, nas laxes por onde este carro andou. A casa veu nel o pan das leiras, veu a leña que aqueceu os longos invernos de outros tempos, e nel paseou a mascarada do entroido. Non, non é un simples carro, non é madeira que apodrece, é un ser vivo que se rende. E de encontrar o do pan, o do mar, figúrate, para ver a importancia que ten para o noso mar. A min saime continuamente o mar na poesía. O mar en min. Levo o mar dentro, levo o mar na palabra. E cando te falo, eu sei que te inundo. Guardarei silencio, guardarei silencio, guardarei silencio. E a Nerea dediquei este que a miña filla, que chamo Ser, e que hoxe eu vou dedicar a Ana, a esa muller que ahora mismo seguramente está escoitando máis ela a voz dos carballos de que escoitamos nós, porque os carballos se comunican con a terra e máis coa lengua, e que dice así: pertenzo a unha cultura milenar, son chinesa, son africana, son xaponesa, son galaica, son india e son malaya, son a terra, son muller, son mai, son filla da filla, son infinita. E se non encontro do pan, que cando fui pobre comí o mellor pan do mundo. Verdad? Sí. Escondeuse. Amasado polas mãos da mãe. Mira, xa o sabe, xa o aprendiches tú e eu non o conto. Se alguén quere comentar algunha cousa, a Lagoa da Nantela tamén, cando eu crecín, o que máis se valoraba na miña familia e en xeral, na miña tribu, chamemos así, en Covas, nesa aldea, era a memoria. A persona que tiña memoria era a que valía. É dicir, ten memoria. Esa rapaza vale para estudar, vale para todo, porque ten memoria. E entón, a min dicíame que tiña memoria, e eu creo que eso se me gravou, e despois, como vía que o mundo iba desaparecendo, eu penso que quixen guardar a memoria, e entón é casi como un tributo, é a forma de deixar a memoria. Eu paso a palabras a memoria, non...
cosa podía dicir, non é que estou eu escrevendo os poemas, estou nos pasando de memoria colectiva, que dándolle forma, claro, eu ordeno as palabriñas, pero o que estou facendo é pasando memoria colectiva a palabras. E quizá todas as poetas fagan iso, creo que consiste niso, a poesía é do de que é de todos, eu voulle dar forma, como facerei que a masa do pan, o trigo é de todos, e queda aí. E despois tamén vai para todos, porque xa volve estar aí ao servicio de todos, é dicir, que eu son como unha pasaxe, un filtro. Ninguén cría nada, as cousas están aí e... Home, non sei se se pode dicir así, pero porque hai xente como non lle gusta, pero eu penso que é que somos portais dese coñecemento, desas cousas que están por aí. Uns coleccionan setas, outros cogumelos, outros collemos ideas, palabras. Estás buscando o poema, ese poema escondeuse, creo que desapareceu. Ese poema... Ai, non, non. Despois hai algúns arrepiantes, claro, como Mortos Vivos, que ese xa é un poema que ten algún tempo, porque eu xa non teño xente da xeración dos meus pais, da familia ninguna, pero xa hai moito. A miña mãe morreu en 2005 e despois ainda morreu unha tía que foi a última. E os meus pais, eu nací nos pais que eran moi vellos, que podían ser os meus avós, porque eu teño irmãos que podían ser os meus pais, eu era número 10. Dicen que os pais insisten en ter fillos hasta que naza perfecta. Non son eu, teño unha irmá pequena. É certo. Son pequeno. Mira, ves? Eu tiña que ser a pequena, pero que queres? Tuveron outra que eu creo que xa... Cando tuveron, porque foi xa, digamos, como estaban entrenados para ter e non deron parado a tempo. Ser a saber, pois. No 84, Ser a saber. Si queres leo tú. No, leo. Tío, que lea un deles, que colabora un pouquinho tamén, non? Que lea ela. Que leo. En cual é? Na 84. Sí, pero agora primeiro teño que ler o dos Mortos Vivos, que está na 29, que estou aí cerca. E ademais, eu como pensaban que era a última, tiñan dous nomes para min xa, porque claro, entón, tiñan dous, puxeron o da miña mãe, e nacín o día que naceu o meu pai, co cual podemos imaginar que doble vínculo aí de, Dios mío, un agarrame por aquí, outro por aquí, para onde vou eu? E encima toda a vida ouvindo de que o meu nome tiña que ser Manuela, porque era a mãe do meu pai que naceu o mesmo día ela, o mesmo día el e o mesmo día eu. Imagina que cousa tan predestinada. E entón eu tiña que ter sido Manuela. E como non fun Manuela, porque pensaban que era a última, naquele momento non se lle ocorreu o meu pai, eu ainda non sabía que non atara todos os cabos, e despois cando viu que eu me parecía a mãe del, que morreu cando ele era pequeniño, tamén ele morreu cando eu era pequena, xa se houve así similitudes. Entón, a idea era que me tiñan que mudar o nome, porque Manuela puxeron despois a última, pero xa non valeu, porque tiña que ser eu. Entón, aquilo toda a vida aí con esos nomes, a outra miña irmá aí, como un nombre que era meu, ela é idéntica a miña mãe, que a miña mãe é loira, ollos azuis, ela é idéntica a miña mãe, eu idéntico aos outros e cos nomes cambiados. Entón, como meu pai morreu xa cando eu tiña 15 anos, pois ás veces os poemas tamén delatan esa, ou denuncian ese desespero, que este, por exemplo, chamolle Mortos Vivos. O mundo, unha chea de mortos, e os meus vivos no cemiterio, chamándome, facéndome sentir a súa ausencia. Fóranse de un en un, por veces máis. Algúns vin eu partir, outros xa se foran hai tempo. Todos me nomean. En cuanto os mortos que inzan as rúas non me falan. Crúzanse comigo, mas acho que non me ven. Crávame coa súa transparente indiferenza. E o sorriso quebradizo que rompe en gargallada fácil, infestando o día de pueril felicidade. E a min mátame,
mátame viver con estes mortos. É des terribles, mesmo. Que quizá non o asino todos os días, pero si se pensa, a veces é así. É dicir, vivimos con os que viven dentro de nós e algúns hai 20 anos que non están connosco. Outros menos, pero siguen vivos aí, van connosco. Como están físicamente, están aí. Están físicamente. Ten unha parte física dentro do noso organismo, pero que lle dedicamos, non pode estar tal, é certo, porque a memoria é levar as outras persoas o resto da túa vida, aínda que non están. Exacto, están, sí. Eu, por exemplo, e esta é unha cousa que vos vou contar, que me pasou a min. O meu pai morreu, como dixen, cando eu tiña 15 anos, recén cumpridos. O primeiro ano que eu saí para fora, e o día antes de ele morrer, tuvemos unha conversa onde ele estaba sentado nunha cadeira e eu de pé, ao lado da xanela, na parede do comedor, e acababa de chegar unha carta cas miñas notas. Non sei, me ocurría a min, claro, eu non sabía como serían as notas. Sabía máis ou menos, pero e era a primeira vez que saíra da casa, que era cando estaba na laboral, aí arriba na acelera, no Meixoeiro, que había aí un... Bueno, é un instituto agora, verdad? Antes era unha universidade laboral. E entón abriu as notas e aprobara todas, cousa impresionante. E díxome, agora todo depende de ti, filla, daqui para diante todo depende de ti. E por outro día tuve un accidente e morreu. Entón, que me deixou, imaginai, que marca, que... E entón a roupa del continuou andando pola casa, ainda continúa hoxe, que xa tamén non vive a miña nai, que tamén continúa moita da dela, pero do meu pai continúa por ali, non seguimos usando, que a roupa se usa, non? As camisas, por ali, cando vamos á aldea. E eu, isto pasaron moitos anos, desde os 15, cando eu tiña 25, pois pasaron 10 anos. E eu fui vivir para os Estados Unidos, cando estaba estudando o semestrado en terapia familiar e de parellas. E deime conta de que ali, por iso que tú dixeches de non están físicamente, que para min faltaban todos por igual. A miñas irmãos que vivían ainda na casa, a miña mãe e o meu pai. E eu dicía, pero como vou estar... Esa sensación non a tiña eu aquí, non tiña esa noción da presencia dele. Era como que a vida continuaba igual que non tiña a noción da presencia da miña mãe, estaba, nin a da miña irmá, estaba, e el tamén estaba, e entón, cando eu estaba lá, eu dicía, a única diferencia que sei que a él non o vou ver, pero era igual, e foi unha cousa que sentín ao chegar ali. Me faltaban, e el igual, era... Non che faltaba máis el? Non me faltaba menos, o sea, eu botaba moito de menos a miña casa, e a miña mãe, e a miña irmá, e o meu pai, que... ali estaban presentes, e eu non era consciente deso. Non estaba físicamente, estaba espiritualmente. Bueno, parece un pouco friki, pero foi así. 84. Pois vou ler ese, porque o forno, sin duda, a veces digo esa cousa e parece que é un pouco soberbia e xa non sei se dechida, pero eu non tiña libros, nin televisión, nin nada, non tiña nada, non había nada. Había un aparato de radio que estaba ali pendurado na parede e era o único que se ouvía e nós, claro, non fallamos caso ni nada. A vida era correr por aí adiante. E entonces o forno, cando íbamos para o forno, ali era onde era o encontro literario, o forno, ir a ouvir os contos e a xente a falar, os contos. Despois xa, outras tertulias máis privadas eran no pozo de lavar, que as mulleres ouvir aquelas cousas, non? Era o WhatsApp. Aí era o WhatsApp, o grupo de WhatsApp. Ese sí que era o grupo de WhatsApp aí e tal. E falaban a veces, pois, con aquelas palabras escollidas para que nós non soubésemos do que... Pero nós íbamos collendo todo, non? Eu incluso teño por aí algún texto escrito a esa situación, non? Que aí aprendíamos todo o que había que saber, todo o que había que ensinar as fillas, todo o que as mulleres lle querían transmitir ás fillas, ia saindo aí.
Para empezar, os trapos que se usaban para o período, que se lavaban a mão, que xa se sabía o que era. Dicir, xa non se tiña nin que explicar. Isto é, os trapos, que claro, para vos, para moitas sonará extraterrestre, pero se lavaban, ao mellor para algunha xente, sí, non sei, era o normal, non había. Pero despois ali era todo, cuáles eran os vos homes, como que era o que se miraba, pero todo iba a descubrindo así pouquinho a pouco. Aquel que lle batía a vaca, aquel non podía ser bo home, e aquel mozo que facía aquel non podía. E curioso, non? E si te ensinaban a ver a toda o que había que saber sobre as relacións humanas, pero viña de maneira indirecta, non era como ahora que queremos infiltrar ou cando queremos educar, que temos que dicilo aí, non é esa exposición. E aprendíase os matices das emocións vivindo ca xente. Entón o forno, pois claro, era un lugar, porque ademais, pois, cando cocía a miña tía, facíanos os boliños, cando cocía outro, entón era todo unha, oxe, coza tía, vou po forno, que me vai facer un boliño. Entón chamei este ser e saber. Cando fui pobre, comí o mellor pan do mundo, amasado polas maus da mai, en maseira feita polo pai, ante os nosos ollos aprendices. Cando fui pobre, a fariña era do centeo moído na roda de rei de muiños, centeo ceifado en colectivo. A mai no tendal, o pai na pá e o lume. Xa estará cocido o meu boliño. Cando fui pobre, fui rica e non sabía. Eu este tamén me gustou moito cando li, né? Tamén lle pille o punto que ten. Algún de vos quere ler algo? Ou falar, fazer algunha pergunta impertinente ou... Para min este librillo pois é eso, é como un fillo que xa ou moitas filliñas, un fillo que xa cumpliu todas as expectativas que tiña para el, que é eso, fixar aí un pedaciño de memoria que para min é fundamental. Tiña un poema que non está aquí, por certo, que era algo así como que somos documentos. Eu son un documento, non sei por que ese poema non está aquí, podía ter estado unha data, un documento. Os poemas que están aquí, porque eu vexo que o primeiro vai dedicado a mai. Sí, o primeiro vai dedicado ao pai. Perdón, o primeiro ao pai, o segundo a mai, o terceiro vai a Covas, o cuarto a Galiza. Vai así, para... Quer dicir, que levan algún... ou non? Non. Simplemente... Eses cuadros... Home, se o primeiro era o pai, o seguinte tiña que ser a mai. Puxen primeiro ese, pois, porque é o que dá título ao libro, e como algún tiña que ser o primeiro, pois pareceume ese. Eu como outro día preguntei e ti dixéchesme que este libro era literatura, eu como son fotógrafo, non teño nada que ver con a literatura, fiquei así, isto que quererá decir a Concha, con que isto é literatura? Eu non sabía o que era. Eu dixen eso? Sí, dixéchesme a mí. Non, este é un libro de literatura. Querería dicir de poesía. Non, dixéchesme de literatura, eu fiquei así, isto que será, tal. Pois claro, eu recurro aos meus amigos de Facebook, e preguntei, a ver, que é isto de... Cando alguén che di que un libro é literatura, que quere decir? Bueno, que aí empezou a decir que a literatura é a vida, que tal e igual. Bueno, ao final o que me dou a resposta foi o Ernesto. Bueno, dame unha que eu penso que é a que ti querías decir. Porque o Antonio Xil me tove unha cousa e tal e cual que non tiene nada que ver. Interesante, fíxate, a veces hai que dicir cousas así para... Pero, eu dixen, vamos a ver, eu pregunto isto que a literatura por unha razón, porque a Concha dixeme isto, non dixen que foras ti, dixen, unha persoa vai presentar un libro, unha persoa que vou presentar, preguntei que significado tiña o libro para ela, e ela dixeme que era literatura. Eu fiquei así, tal, entón dime Ernesto, literatura son textos escritos, nos que predomina ou acompaña fortemente destacada a idea de estilo, a beleza se gostas, xa conceptual, emotiva ou técnica, e a información ou o mensaxe. Há quen escreve literatura mesmo, que escreva un traballo técnico ou un código penal, e quen nunca faz, por máis que sai o verbo, o sea, que non é capaz nunca de facer literatura.
Entón eu entendín o que era a literatura, o que ti me dixeras naquele momento era isto que ti me querías decir, probablemente non. Eu non me lembro de ter dito eso. Pois tú a mí dixeste que era literatura. E eu, claro, dixen literatura son todos os que escribo, non? Tería que ver o contexto. Pois parece que non é literatura. Igual xo dixe no seguinte contexto. Viña eu dos lanzamentos aí onde puxeron o libro polas nubes, nos Azores, por exemplo, pois, e outra profesora do Brasil que fixo un estudio sobre o libro e presentou, non vamos, que se eu me fío daquilo me subo polas nubes, que non quero, non? Porque hai que se cuidar moito do ego, e a xente que escribimos temos tendencia a que un pequeno narcisiño empeza a dar botes aí dentro de nós, hai que dar moito cuidado con eso. Pero imagino que, ao mellor, sí, viña que aquela euforia, o texto ese que fala Doris, por exemplo, é un texto onde colocou o libro, un libro que xa pasou a literatura, un libro que sin duda, e ao mellor eu dixen así nese, digo, estou contento, o libro xa é literatura. Non dubido de que entón, supoño que diría así, un pouco así como dicindo, xa está, porque hai moitos libros, home, en teoría todos son, pero non, porque literatura é o que a xente, non só é o que se escribe, é que leva, o que di aí o Ernesto, que eu xa non vou tanto a iso, sino que consigue traspasar a barreira do silencio e é lido e chega ás persoas. Iso é o que o converte, penso eu. Claro. E claro, unha persoa como eu fica así, como, non sei nada desto, eu literatura, todo, esta muller literaria. Eu cando tú colocas aí todas esas cousas e eu digo, Dios mío... En fin, claro, cando tiras unha linguaxe técnica comigo, eu isto non... Eu hai unha cousa do libro que, por exemplo, teño presentado en contextos así, pois, de xente que non conozo casi ninguén, como, por exemplo, en Braga ou en Azores, moi pouquiña xente conocía. E despois outros onde conozo todo o mundo, ou onde están as miñas irmás, e onde hai algunha que non para de chorar todo o tempo e recoñece as cousas todas que eu leo no libro, dice, cando leas ese incluso vin, dice, iba vendo iba vendo todo, entón, eso para min tamén ten unha dimensión fundamental, que unha irmá miña vexa as persoas nas que eu estou pensando cando digo tal cousa. Imagínate que eu sin ser teu irmão, até eu vexo así tamén o libro. Eu é como vexo o libro, eu vexo nese nivel, eu non vexo noutro nivel, vexo nese nivel. De identidade, de que te identificas con... Que te imagino a ti en covas vivendo esas cousas. Eu é como vexo o libro, o sea, eu non o podo ver de outra maneira. E a veces imagino a min, na miña aldea, vivindo outras cousas similares ou que tal, o sea, quero dicir... Como un medio de transporte. A pedra de Medelo, estas cousas, sabes? Se quero dicir. En fin. Aí tamén se lavaban. Tamén iban a lavar. Tamén iban a lavar, tamén iban a lavar. Se sentaban as mulleres a lavar tamén. Exactamente, aí iban a lavar, mulleres, sí. Iban a lavar as tripas dos porcos cando mataban, iban a lavar. Aí iban a lavar. Pero iso era pola outra parte. Aí os espacios que perdemos, que por exemplo eran espacios que sendo de traballo, porque había que lavar, eran espacios donde as mulleres estaban xuntas, entón era un espacio que tiña unha función, aparte da función económica de lavar a roupa, que non había máquinas, tiña a función de estar aí falando e de poñerse ben, de terapia de grupo realmente. E as mulleres tiñan resolto así o espacio privado, por exemplo, o espacio común delas, pero privado solo de mulleres, que agora é máis difícil. Para as mulleres é fundamental o espacio colectivo, xuntarse, estar xuntas, compartir cousas xuntas, onde non haxa homes, é dicir, mulleres, pode haber homes tamén, non? Pero que se trata dunha cousa de dicir as amigas, e iso xa está demostrado, eu sou desde xa máis na área da miña profesión, que as mulleres que se reúnen cas amigas unha ou dúas veces por semana ten moitísima mellor saúde en todos os sentidos, físico, emocional e de todo, e incluso familiar, porque é unha persoa que cuida do seu... Entón, é máis difícil que as mulleres teñan espacios públicos nos que estar así. Para os homens hai como máis, ou por menos ten habido, chegaba o fútbol ou ir ao bar, ali falar, que te encontras cos que coñeces e xa falas. As mulleres, como eso non era o habitual, como vas unha sola, xa casi que non vamos a un bar e tomar cervexas tú sola, non? Hai un algo. E despois que o tempo privado das mulleres é sempre tempo doméstico. Entón, os homens non.
E aquí parece que estou facendo unha cousa, pero é así. Somes, é tempo de traballo e tempo privado. Despois teño que facer algunhas cousas na casa porque hai que colaborar e hai que fagoas. Pero o tempo da muller non. No momento que sai do traballo xa empeza o tempo doméstico. Leva na cabeza, é un medidor que temos. Entón, saímos do tempo público de traballo e empezamos o tempo doméstico. Non temos o tempo privado, temos que fabricar. E entón aí é onde ter o grupo das amigas para sair unha vez por semana, se é dúas mellor, pero unha eu penso que tamén pode chegar, eu saio unha. É necesario, é fundamental. Eu divulgo eso nas miñas terapias individuais e non individuais, facer eso, para ter saúde e para coidarse máis, que individualmente, pois todas as persoas somos máis frágiles. Non era a miña intención meterme cara a eses lados, pero... Todo está, eu creo que todo está. É un poema moi bonito que fui, que ese, creo que xa bastante... Eu non hai moito tempo que empecé a escribir poesía, foi no 2005 ou así, o sea que hai 10, 11 anos, non? Teño bastante poesía escrita. Este é o primeiro libro que publiquei sola. Afortunadamente o Gris non ten actualizado o meu... Non ten moi actualizado, eso. E o que máis teño son moitos libros colectivos. Ainda este ano, moitos libros colectivos, 3 ou 4, 5 no Brasil. Eso foi o último que mirei hoxe, a última hora, así rápido. Non era nin necesario. E un dos que me gusta moito é un que é unha antoloxía de 64 mulleres, 64 poetas, faise na Universidade de Río Grande do Sur e chamase Blasfemias. Blasfemias. E é un pouco homenaxe a Hilda Hilst, a irreverente muller, poeta, escritora Hilda Hilst. E ese libro gusta moito formar parte desa antoloxía. Tamén forma parte da outra antoloxía Mulleres, das mulleres feministas do Condado. De que 2 de mulleres, por lo menos, ou 3, porque no do Condado estón varias, pero hai un que se chama así, Mulleres, e este Blasfemias. E estes hai algúns máis deste ano, porque me gustan moitas obras colectivas, participar en obras colectivas, pero tamén quería ter para ali onde vou levar, ter os poemas, se non os encontro dentro do libro, podedes vos imaginar como os iba a encontrar de outra maneira. E sempre chegaba a decir, eu quería ler este poema, pero non o encontrei, e eso, digo, non. E agora estou vendo que deixei moitos fora, por suposto, porque estes supoño que son dunha categoría particular. Despois teño outros que son poemas, que podía dicir textos de poemas de amor, que tamén sairán. Outros que son haicos, que tamén teño para un libro. E despois... Aquí tes un haiku, non? Non é un haiku exactamente, pero... Bueno, esos son as palabriñas. Mínima. E despois outro de prosa poética, que son máis de pensamento poético, que para min é, penso que máis o meu estilo, que son textos un poquinho máis longos, e que son esos, son como poesía, pero... eu diría que son ensaio poético, contan algo, como se fose un poema, que tamén os poemas tamén a veces, por lo menos os meus, contan algo, pero contano así máis desenfocar, de maneira poética, non é como tan, é máis levadeiro, é como colocar a mensaxe que queremos colocar adozada ou colocada de maneira que penetra sin grande esforzo, porque senón é moi difícil aceptar algunhas cousas. En cambio, na poesía ou na prosa poética, cando a persona se quixo dar conta, xa lle colocaches ali dentro as cousas. Xa, como dicía o outro, directamente, sin que pense ni nada, sin que dé tempo de pensar. É a beleza da poesía, por iso nos gusta tamén, porque nos impresiona, non a temos que coller ben ela e nos invade dunha maneira, pero dunha maneira que nos permitimos, non é unha invasión así forzada, é que a persona se abre, a poesía entra e te dá o que tú dixeches antes tamén, imaxes ou cousas que tú xa tiñas, só xas fai ver, é como unha luz que entra dentro de ti. Por iso,
Por iso non é invasiva no sentido de que non coloca nada que non estea lá. Simplemente entra como unha luz e deixache ver a ti o que tú levas aí. Para min ese é o bonito da poesía. Bueno, alguén quere ler algo. Nadie quere ler nada. E alguén quere preguntar algo. Xa estás tú. Eu teño aquí unha pregunta porque aquí tes este de Galiza, Galiza 1, Galiza 2, Galiza 3, Galiza 4, Galiza 6. Hai un que se saltou o número, pero está o 5 detrás. Teño unha cuestión, non? Non, foi... E isto é como saliu isto de estas tantas Galizas aquí? Foron salindo pouco a pouco, saiu todo seguido? Son de distintos tempos. Mai viva en fillos mortos. Esa... Pedazo de descripción. Galiza, mai viva en fillos mortos. Pois xa está. Pa que máis? Pa que máis? Non hai moito máis que dicer. Bueno, pois, non sei, que non quero acabar tan rápido, non sei, penso que xa vamos pouco fora de hora. Lemos algún máis. Que facemos? Lemos un par deles máis e depois vamos comer esa tortilla que hai por aí, sí? Por exemplo, este que non é tan fácil de ler, vai aquí, a noite continúa. 40, 62. Pero vos non ler ou quero ler? Non, quero que leas ti, non leo, xa sabes que... É noite e os meus irmáns andan perdidos. Os meus irmáns e irmás andan lonxe de casa. Desa casa nosa que non ten portas. Non ten saídas, nen sequer ten xanelas para que eu respire. É noite e o enemigo fechou fora de nós a nosa estrela. Xa non podemos cantar sen saber onde é a cima, onde é abaixo, e para onde iría a voz do noso canto. Non adianta cantarmos neste mar de pedra que fixa a nosa barca a un sen rumo certo. Hoxe podería preguntarme tantas cousas, podería preguntarme se valeu a pena ter vivido. Agora que sinto como se nunca tivese nascido. Que me está aí dando as mensaxes. Acaso podemos dicer que a flor que nunca viu o sol, que non ten cor, que non ten cheiro, nasceu? Non me importo con que os morcegos a sintan, eu falo do que sente a rosa, do que sente ela, sen saír da noite, sen saber o que é o día, o que é o voar das borboretas. Eu falo de xardíns condenados a morar nas maus de xardineiros cegos que detestan flores. Mas a rosa tamén é un conceito, eu sei, basta que alguén a conceber, e ela existe. Hoxe necesito acreditar cegamente niso. Sei que non poso, como tantas outras veces, que tamén non pude, e despois me erguí, porque eu teño que continuar miña espera. Teño que manter o lume aceso noite fora. Eu sei que os meus irmáns aínda poden voltar, porque eles seguen fora, seguen perdidos. Manterei o lume aceso para o seu regreso. Xuntarei máis e máis e máis leña. E mesmo se eles nunca máis regresan, eu ficarei sempre a esperar por eles. É noite e os meus irmáns andan perdidos. Eu este tamén o link con moito detenimento e tamén me pareceu un poema moi profundo. Os meus irmáns andan, os meus propios irmáns, que ademais lle dedico o libro, e é un pouco ambiguo, son os meus irmáns, eses todos que dixen que teño, que somos 11. Éramos 12, un morreu ao nacer, eran 2 xemios, e morreu o máis grande, quedou o máis pequeniño, que
contaba o meu pai cando que o puña na palma da mão, de pequeniño que era, e o outro que era o grande tardou máis en nacer, e naceu e morreu. E se non éramos 12, entón, en parte aos meus irmãos, pero en parte a todos. A todos os irmãos. A todos, non un doble. E ese poema tamén, porque os meus irmãos andan tamén por aí perdidiños, por moitos sitios. Entón, vou ler o último, que xa para abusando da vosa paciencia, que é ese final que se chama Indo nas estrelas, e que eu penso que fai un pouco como dicindo, bueno, como me excedín nalgúnas cousas e tal, e aquí vou axustar contas comigo e poñer paz en todo isto, non? E vamos. Que ridículo me parece todo nesta hora de beleza cósmica da madrugada. Que ridículo me parece sofrer, soñar, desafiar os limites propios e aínda máis desafiar os alleios. Ante esta inmensidón que penetra os meus sentidos, todo me parece pequeno, diminuto, efémero. Que ridículo me parecen as patrias, os amores imposíveis, as causas perdidas. Que ridículo me parece desde aquí o home, coa súa pretensión de interpretar este silencio, esta insondável nao que el usa como espello e nen ve. Nesta hora máxica, te vexo a ti, meu ben, te vexo tan igualado coas moscas nese errático voar, nese voo libre predestinado a ir ter o pote do mel, tan previsível que matas a maxía que vive en min. Que ridícula me sinto eu e as miñas palabras mortas, sacrificadas no rito banal de falar con as pedras. Que ridícula eu por querer padecer a dor de outrem. Que ridículo Deus, ese Deus criado polos homes, pequeniño e asustado como eu cando choro. Nesta hora perfeita, inclusive morrer pareceme ridículo. Nada que eu faga podería alterar esta maxía estelar, este silencio pleno, sen nada a faltar, con nada a sobrar, nen a mel raboa, nen o galo canta. Fican como eu, a espreita de sentir o universo ir sen saber o seu rumo, ir sin necesitar saber, ir sin necesitar inventar, ir sen necesitar necesitar. Nesta hora, hoxe, a miña alma renace de novo, sen pasado, sen futuro, que xa antes non tiña, mas agora aceita o que fora definido inaceitável. E o presente é esa eternidade que non precisa de min. Finalmente son libre, ridícula, mas definitivamente liberada. Que ridículo me parece o meu desexo de permanecer, de me perpetuar nun cenario particular dun filme infinito. Todo é irreparablemente irrepetível. Ficar sería perderse. É por iso que hoxe vou, os meus ollos van, os meus dedos van, e a miña poesía, que é quen me guía, a miña poesía vai. Que é como... Paramos ou non? Paramos aquí. Teremos que parar, non? Teremos. Pois nada, agradecemos a toda esta xente que viñera. Agradecemos outra vez a librería que nos permitira estar aquí, abusamos un pouquinho da hora. Eu agradezo a ti que me metera nesto, encantadísimo, espero que me volvas a chamar para outra. Ves, da outra vez dixo igual, e despois nos acorde e dice ves, son testemunhas de que dixo, espero que me volvas a chamar para outra, verdad?
Ti sabes que temos as 7 Xo fontes aí. esqueceu. Temos as 7 fontes aí pendentes e... Sí, e as 7 fontes eu quero sacar en papel porque é un libro que é demasiado longo para ler en internet, para ler na rede, no computador, porque está como ebook. E merece unha voltiña e sair en papel que realmente para rir e chorar, ten de todo. Ten drama e ten un bo humor, embellece moi ben. E agora como xa pasaron os anos, porque está como inspirado nos anos 80, xa para moita xente xa parece que é unha realidade inventada. Xa parece inventado, xa dime que as cousas que contas eu penso que son inventadas, porque xa non... Xa, é que xa vamos indo para vellos, vellas, indo para. Bueno, pues nada, graciñas por vir e agora, a partir de aquí, empeza a marcha. Empeza a marcha. Siga así, non? Bueno, Conchiña. Moitas gracias.